A min e non a ti mordeume de pequeno unha balea e no espiral de ADN mesturóuseme a dolor con tres pasos e tres golpes. As chemineas enchéronse dos bechos máis pequenos e a cola do alacrán habitoume polos brazos e a memoria, a memoria, a memoria é un animal con solitaria. A min e non a ti mordeume de neno unha balea e pola cidade oculta transitei cos cas, os que lle roubaron o niño, e a fuxida fíxoseme así, como terrible, como algo que se toca e ole a xeo, como algo que se ten e non sabe de lugares diferentes, as nubes. Eu cheguei só, con todas as cousas de doer dentro dunha elipse. Pero eu cheguei só, cunha trabada de balea, con todos os cromos de animais dentro dos dedos, e un xeito diferente de morrer. E aínda que todas as rúas estivesen ateigadas de homes e xigantes, nin un sorriso de tigre foron capaces de darme por excusa, nin un mal sitio reserváronme nas nubes, nin un gramo de alcol prestáronme de medida. Eres el verano y mil tormentas y el león que se ríe en las ortigas. E atravesados pola barriga, ela e eu morremos xuntos cada mes, como se a cera das rúas estivese máis mesta e os barcos a fundirse baixo a pel das grúas. Explícame sen ferirme o tránsito do deserto. Cantos son os nenos que morreron nos portais, deixándose os labios baleiros de memoria? Cantos son os animais que nos quedan? E quen nos roubou o abecedario dos ollos? Cántame outra vez a canción da balea, mentres absorbes o rastro do meu nome, mentras me enches o lombo de cristais e o corazón constrúese, no latexo oposto. Dime se se pode medir a distancia que separa a túa boca do meu ventre, o cemiterio de peixes onde habitan as algas, o lugar exacto dos corpos onde nos matamos cada vez máis xuntos. Arríscame os brazos ás medusas, o xogo da pedra, doerme a hora en punto en que nacemos, e se me quedan ondas, quizais entre as dúas pernas. Atravésame unha e outra vez o camiño da néboa, o código de luces dos faros, cando o palangre ole os restos da suor e os homes traen o que lles deixa a fame. Acálame a voz da cidade dos adornos, os parques visitados con anaquiños de miga onde os cisnes dormen para non voar máis lonxe. Atravésame unha e outra vez polas entrañas da carne, falándome os teus ollos, dos deuses e das algas, de cantos son os que ficaron apreixados nas dunas e se me quedan forzas para regresar ás veces. Tócame o teu núcleo, da porta para dentro, nas xanelas de enfronte, as penas nos recordan e podemos xuntos mastigar sen présas o aire respirable do bordel. Explícame sen ferirme, cántame outra vez a canción da balea. Dime se se pode medir, arríscame os brazos, atravésame unha e outra vez, acálame a voz, atravésame unha e outra vez, tócame o teu núcleo. Cuadro porque, bueno, me hizo crecer, como, no sé, este cuadro lo empecé, dije: "Bueno, me parece bonito", lo empecé y me atranqué con él y estuve un año entero haciendo esto. Y me decían: "Pero tú sigue", y yo: "No quiero, no quiero", porque no sabía hacerlo. Y un día pues dije: "Me tengo que poner a hacerlo", y a partir de que lo acabé, lo vi y dije: "¿Cómo puede tardar?" No sé. Que ya no sé. No, é que eu creo que cando penso no dos itinerarios, en realidad casi todas as cousas que fago son itinerarios. Entonces non creo que haya de momento un que me defina. Sabes, incluso pensei en cousas, sempre eu levo o término do plástico, non? Pensei en cousas que podería facer, pero despois me din cousas que, pois por exemplo, a peli que o trozo de peli que puxen, pois é algo que a min me recorda, que a min me quedou e que me identifico con el, aínda que non sea meu. Eu creo que tamén é bonito identificarte con cousas que estean feitas por outros, non? E despois me acordei que, claro, os meus itinerarios tamén son as cousas que fago. E me acordei deste libro que falaba das cidades invisibles, que pois, ten un pouco que ver tamén, non? Porque estamos falando de poemas da cidade oculta e tal, e que ese fora o meu primeiro traballo de diseño gráfico, o primeiro traballo profesional, non? E entonces como me acordei de eso, ademais era un libro, ademais fora un traballo feito en grupo, con dous amigos máis, e que lle puxemos como moito cariño, pois o trouxen para que os rapaces o visen, e tamén eran pezas, tiña moita relación, tiña relación o texto, tiña relación a forma. Das 12 pezas que iban dentro dun paquete, e á súa vez ten moita relación co que estou ensinando ahora en diseño gráfico, entonces me parecía que cuadraba ben. É case como intuitivo. Empecei case sin saber moi ben o que, pero logo ahora doume conta de que en realidade todo isto simboliza os cachiños que me conforman. Eu son como feita así a cachiños. Durante tempo estaba os cachiños soltos, non encaixaban as pezas da miña vida, non me entendía moi ben, non me comprendía, e realmente levo como loitado, ás veces máis consciente ou máis inconscientemente, ata chegar aquí onde as cousas atopan cada unha como o seu sitio, non? E entón ten ese significado. E aparte que agora están todos unidos como cun fío, non? Que é o fío do afecto. E realmente iso e ao mellor descubro que hai máis, pero de momento só sei iso. Se hoxe morremos. Prométoche que se hoxe morremos... Reflectirásenos a lúa dentro do costal. E alguén nos tocará unha canción de despedida, quizás o violinista. Traía todos os seus selos de balea. E nos visita as mans. Unha flor e un dromedario. Eu me lembro o meu nariz apegado aos cristais da miña casa, e todos os sons rompéndome nos ollos, e todo o frío do mundo irrompéndome na face, e todo o horror dunha balea mentres todos dormen, e eu alí, co nariz apegado aos cristais da miña casa e sen acabar o postre. O meu itinerario, quero dicir con el que cada persoa se representa pola súa letra e se eu vexo a letra dunha persoa podo saber como é. Entonces eu collín as miñas letras dende que era máis pequena ata agora para representar como fun cambiando e cambiei os materiales de máis blando a máis duro para representar como fun medrando e me fun fortalecendo. Irei sen ti á caza da derradeira balea, e non sei se morrerei, pero é igual. Teño que meter a balea nun tarro de formol, gardala pronto e facer comida para un lugar sen paxaros, destrozarlle os ollos, quitarlle a canción, esquecer a lingua, espila. Irei espir unha balea e morrerei de frío, e a chuvia asolagará os meus pulmóns, e o arcón trincará máis forte a miña carne, e nunca voltarei.